De Agustín, que podo decir? Pois que, bueno, un grandísimo escritor, pero sobre todo é un bo amigo. Eu coñezo desde fai, non sei, cando estudiábamos alá na Facultade de Biología, 30 anos ou así, 35, e, bueno, pois sempre teño moi bo recordo de Agustín, considero un amigo, colega de profesión tamén, e o único que nos diferencia é que ele escribe e eu leo. Escribe e eu leo o que escribe, pero bueno, está ben, non? A mí me interesaban, se digo, tres cousas, pensando nos rapaces. Jugar aventura, xa que discutido, hai máis ou menos aventura. O deporte, ainda que pasase máis ou menos disimulado, hai un deporte que non é habitual para eles e que eles se podían fixar. E, para min, tiña que ter un final, vou non poñer así entre comillas, tiña que ser sorprendente. Pero tamén, tantas cousas como leen os rapaces, tanta información como teñen, eso de que ti teñas unha trama distinta e un final sorprendente que tamén sonaba moi difícil, pero polo menos... Ten unha doble mensaxe este libro, non? Tamén se conta para que un neno coma, pero hai un mensaxe que eu creo que é moi vital na sociedade que vivimos, porque estamos acostumbrados a que todo ten que ser perfecto, todo é moi positivo, todos somos triunfadores, todos somos gañadores, e a veces as cousas non son así, non?